días. Hoxe imos a falar de contratos públicos, porque é un tema que está sempre aí e sempre se fala por separado. Fálase de aquel contrato que vai a salir a licitación ou deste que está a piques de rematar, pero non se fala en conxunto deles. Eu creo que o primeiro punto que temos que reflexionar é sobre os contratos que fan os concellos, ou mellor dito, non os contratos, sino os servizos que ofertan os concellos. E aí deixo quedar unha primeira reflexión para quen queira pensar sobre ilo. Hai un contrato, dous contratos que son, dous servicios que son moi evidentes e que todos os levamos usando desde sempre, desde pequenos. Un é o contrato da auga, outro é o contrato de luz. Os dous recibos básicos en calquera casa, aparte do aluguer, o mellor da finca ou o lixo, non? Pero a auga e a luz todos o coñecemos. A auga é un contrato que normalmente hasta ahora, polo menos, os concellos o concedían a unha empresa o xestionaba, ia non só o suministro de agua para os concellos, para as casas, sino tamén, o saneamento, non? As obras, etcétera, etcétera. Que pasa co recibo de auga? O recibo de auga serve, é unha concesión e, polo tanto, o concello ten unha capacidade de toma de decisións. Si o concello decide, por exemplo, que unha familia vulnerable non ten que pagar recibo de auga ou ten un desconto especial, o fai e punto. É dicir, o decide e xa está. De feito, en moitos concellos, antes dun corte do suministro da auga, a empresa ten que consultar co concello. Necesita unha autorización do concello. Non pasa en todos, pero pasa en moitos. Que pasa coa luz? A luz non é este o caso. E, sin embargo, debería de ser, porque a luz, aínda que teña unha infraestructura tan grande, sexa tan complicado, a luz ven precisamente de recursos naturais, de recursos que son de toda a veciñanza. Pero, en algún momento, concedeuse a empresas privadas e, por exemplo, se un concello quere que non se lle corte a luz a un veciño ou que teña unha bonificación, ten que falar coa empresa, ten que negociar coa empresa iso. É curioso como, por exemplo, reclamamos que se devolva a P9, porque despois de tantos anos consideramos que está máis que amortizada, que gañaron cartos suficientes e que a autoestrada debería de volver a ser pública. Sin embargo, non pensamos o mesmo das infraestructuras eléctricas que levan anos aí, que en moitos casos non se fixo a inversión que se tería que ter feito e non pedimos que se devolvan porque, a fin de contas, como digo, son recursos que nacen da natureza, xa sexa o vento, xa sexa a auga, e son públicos, son de todos. Ninguén pode negar que o vento co que se moven as aspas dos eólicos que xeran electricidade que despois é vendida, eso non é noso. E creo que moitas desas empresas eléctricas levan anos e anos e anos gañando cartos, en moitos casos sin unha inversión, o que presenta problemas no rural sobre todo, e ao mellor teríamos tamén que pedir que se devolvera toda esa infraestructura ao público e a puderamos xestionar. É unha reflexión que deixo aí. Pero falábamos dos contratos ou dos servizos, mellor dito, que dan os concellos. Hai que reflexionar sobre eso. Os concellos dan servizo, efectivamente, auga, a luz, a recollida de lixo, axuda no fogar, conciliación, educación non reglada, nos servicios socioculturais socio tamén, incluso, por exemplo, que non sabemos pensar moito en eso, pero hai moitos concellos que teñen un tanatorio público que tamén se dá en concesión para que unha funeraria o xestione. É dicir, os concellos teñen un montón de servizos que ofrecen cada día aos veciños, á veciñanza. E todos temos asumido como natural que eso sexa así, e ao mellor non reflexionamos suficientemente sobre eso, non? E aí é onde ven a cuestión tamén. Hai uns días un partido pedía a dimisión de un concelleiro porque unha empresa non lle estaba pagando aos traballadores. Que sucedía? Sucedía que simplemente que se o concello non lle paga a empresa di que non lle pode pagar aos traballadores. Pero
ese concello non é o único que lle debe cartos a esa empresa. Claro, os concelleiros da oposición de ese concello cargarán as tintas con ese concello, pero a realidade é que hai outros concellos que tamén retrasan os pagos, outros concellos para os que esa empresa tamén traballa. Entonces aquí é onde ven o lío dos contratos públicos e das concesións. Básicamente hai varios tipos de xestionar as cousas, non? Hai varios modelos de xestionar as cousas. Unha, pois é o público total, digamos, non? Por exemplo, os departamentos de parques e xardíns dos concellos, bueno, pois son funcionarios, coidan dos parques e forman parte da estructura organizativa dos empregados do concello. Pasa o mesmo coa policía local. Poderíamos ter unha policía, digamos, concesionaria, non? Pero a ninguén lle entra na cabeza. Entonces a policía local tamén son funcionarios, os bombeiros, non? Entonces eses son servicios públicos 100%. Aí non hai dúbida. Despois están as empresas públicas, que non é o mesmo, que son empresas que teñen máis flexibilidade porque teñen unha entidade xurídica propia. Por exemplo, no Concello de Teo ou no Concello de Ames non hai tanto, implantáronse as empresas de augas, que son empresas, insisto, que teñen unha entidade xurídica propia e aínda que son xestionadas desde o público, porque realmente están xestionadas polo Concello, son empresas que teñen as súas características propias. Sucede o mesmo, por exemplo, en Santiago con Tusa, que é unha empresa pública, pero que está encargada de xestionar o transporte e outra serie de cousas, non? Entonces, ese é outro modelo de empresa que tamén xestiona servicios. Despois están as mixtas, que se poden dar de moitos tipos, non? Son empresas onde a maioría do capital o mellor o ten o Concello, pero hai unha parte importante tamén que é capital privado. Aí hai, digamos que tamén, pois a Sareb, por exemplo, ou o Banco Malo, que é un exemplo, o 50 e tantos % o ten o goberno, o ten o Estado, pero despois detrás hai unha serie de empresas privadas e de accionistas. Eso implica que xa as decisións deixan de ser realmente únicas do Concello, porque ten que tamén falar co Consello de Administración e con eses outros accionistas, aínda que o Concello poda ter a maioría. É outro modelo. E despois veñen as concesións privadas, non? Por exemplo, as que van a sair agora, pois vaise conceder o transporte, vaise conceder a xestión da auga, vaise conceder os centros socioculturais, e normalmente aí é onde tamén hai que reflexionar sobre que se vai a conceder e como se vai a conceder, que tipo de servicio e como se vai a conceder. Para empezar, eu creo que hai dúas reflexións, con isto remato. A primeira reflexión que hai que facer é: os servizos públicos non teñen por que ser rendibles. É dicir, non teñen por que dar beneficio. E no caso do lixo, por exemplo, que agora falase moito del, a lei di que non pode dar perdas. É lógico, porque non ten o público por que pagar o lixo de privados, de xente privada, de empresas privadas. Entonces, ten sentido que se diga que non pode dar perdas. Eso non quere decir que dé beneficios. É dicir, pode quedar a pre. Entonces, hai que, digamos que, xestionar un pouco eso. Pero hai cousas, moitas cousas, que non teñen por que dar beneficio. Poño un exemplo. O transporte público. Pois o transporte público non ten por que dar beneficio. Evidentemente, se dá perdas, non pode ser unha cousa fora do normal que desequilibre a economía do Concello. Pero se hai unha certa perda anual e esa perda está incluída dentro dos orzamentos anuais, se xa se sabe que vai haber unha certa perda, bueno, pois tampouco pasa absolutamente nada, porque son servizos necesarios. Sucede o mesmo coa axuda no fogar, sucede, dicir, máis alá de como se financian e máis alá da discusión de canto pon cada administración, por exemplo, a axuda no fogar, a Xunta pon unha parte, o Concello outra, esa é outra discusión, pero que os servicios públicos, cando alguén di
Bueno, pero que claro, é que ese modelo non é rendible. Bueno, pero que o mellor non ten que ser rendible, o mellor temos que quedar a pre, ou o mellor temos que perder un pouquiño, porque é un servicio bo para a cidadanía. Esa é a primeira reflexión desde o meu punto de vista, é a miña opinión. Pero hai unha segunda, que é como se conceden os contratos. Quero dicir, cando unha empresa se presenta a un concurso público para realizar un servizo, esa empresa normalmente ten que calcular os beneficios que vai ter. Ten que calcular se lle compensa ou non. Por eso moitas veces quedan os concursos desertos, porque as empresas botan contas e din, mira, no, co que está disposto a pagar este concello, a min non me saen as contas. Pode ser tamén que boten as contas, o fagan ben, digan, bueno, pois o vamos a facer, vamos xustos, pero vamos a facer, pase calquera cousa, como foi a pandemia, por exemplo, e a partir de aí suban os prezos, e entonces o que comenzou sendo algo bastante natural, pois de repente bastante razoable, pois de repente deixa de ser razoable e empeza a dar perdas. Pode suceder, evidentemente. Un dos xeitos de solucionar este tema, como hai en outros países, é o seguinte: sácase o concurso polo custo que ten e o beneficio está estipulado nun 10%. A min faime unha oferta sobre o custo real do servicio. Isto facelo custa 1.000, vale? E ti vas levar de beneficio un 10%, 100, vale? Que me ofreces? Non, eu xo fago por 900, que a min me dan as contas para facelo por 900. Vale, moi ben, pois en vez de 100 vas a ter un beneficio de 90. Si despois hai calquera problema, si despois a ti as contas che saíron mal, si te equivocaches en algo, é o teu problema, porque o contrato saiu polo custo, non polo beneficio. Si te equivocaches agora de botar contas, pois xa sabes o que tens que facer. En vez de gañar un 10%, saca de aí, gañarás un 7, gañarás un 6, gañarás un 5, pero tes un remanente, porque o beneficio está estipulado de antemano. É dicir, o beneficio é unha cousa que vai aparte, estipulado, un tanto por cento, e o que é o custo do servizo é sobre o que se basa o contrato. Para min pareceme unha medida fantástica que aquí non se dá. Aquí normalmente teñen que botar contas de canto, é dicir, canto poden gañar e canto poden baixar a oferta para poder conseguir o concurso. É outro dos temas sobre os que temos que reflexionar e debemos de reflexionar moito sobre ele, porque a fin de contas todos estes servizos van a seguir aí, os vamos a querer seguir tendo e afectanos a todos, e como se xestionen, como se concedan e quen os xestione, afectanos a todos.